Profe, estás grabando? Aquí comezou todo, na aula, un día. Estendemos unha tea no chan, como un lenzo en branco, para empezar a falar de nós. Como un cadro por pintar, ou, como dixo Gabriela, unha vida por vivir. Fomos presentando os nosos obxectos e comenzamos a falar de nós, do noso agora, das cousas que nos invaden e que nos tocan por dentro. Alicia pousou este reloxo, agobia que pase o tempo, tan axiña e que xa chegue o momento. Oliver tirou un caderno, as ogrivas que nunca acaban. Isto apareceu varias veces, os estudos, os estudos, os estudos. Adri trouxo unha medalla que xa non quere, o deporte, a música. Falamos das cousas que nos definen, as que ás veces nos fan brillar, pero non sabemos ata onde queremos levalas, ou podemos. As nosas notas, tan importantes, non? Un compás, un cromo de alguén que nos inspira. Aí estamos nós. Cada un dos nosos obxetos é unha pequena metáfora. A literatura é un xogo, pero tamén é a verdade de alguén. A tea branca é un xogo, pero tamén é a nosa verdade. Os nosos conflictos, o noso poema. Detrás de todos eses versos soltos, distintos, vemos algo compartido. Unha tensión común que representa o noso agora. Este momento de comenzar a decidir. Pensar, por primeira vez, no noso futuro. E decidir. Así naceu esta historia. B, partido A. Ben, lembrade que mañá remata o prazo para entregar a inscripción do curso que ven e algúns de vos ni sequera recollestes os impresos. Por favor, levantad a man que persoas ainda non os recollestes. Vale, veña, recollemos, vémonos mañá, entón. Xa me encargo eu. Podemos ir a Illa de bicicleta. También eso. Venga, chao. Pero esto. Dale a comer. Vou. Daniel, chamita. Vou.
Senta, por favor. Hola, Sabela. Preguntaraste por qué estás aquí. Estame gravando o qué? Non é ningún experimento social nin nada diso. Eu chámome Sabela e teño 43 anos. Non entendo nada. Coñézote de algo? Paréceme que sí, tal vez mellor que a ninguén. Pois eu non coñezo a ninguna Sabela, ademais da min, claro. Eu igual. Sei que estás nun momento difícil. Pois sí, non teño nin idea de que facer coa miña vida, pero niso ninguén pode axudar. Eu pensaba o mesmo, non sabía que facer, deixei de estudar, non sei. Elo, tan mal foi a cousa? Pois a verdade, non sei se teño unha vida ideal. O negocio vai ben, vamos, non me podo queixar. Entón todo ben, non? Eu creo que me foi ben. Especialiceime en cirurxía plástica. Guau, que pasada. Todos me din que estude medicina e teño boas notas, pero non sei. Sí, vaya, saberás como se pode. A min encantábame os ordenadores. Eu quería ser programadora, pero dicíame que iso non era nada serio. Como a min encantame os videoxogos. Teño ideas boísimas para facer historias. Pero tamén me digo o mesmo. Non deixes que a xente lixa por ti. Non sei que pensar de todo isto. Ás veces pensar é escuro. Intenta escoitar a túa propia melodía e deixar que a luz che trace o camiño. Que faz aquí? En serio, me contaste, supoño. Chego xa unha mensaxe. Sí, isto é raro, pero xa sei que vou marcar mañá. Espérame un futuro, creo. E a ti? Claro, a min tamén. Veña, vamos, que temos que estar. Xa estou aquí. Hola, Sabela. Veña que xa imos cear. Ao mediodía deixanches un papel arriba da mesa. E a matrícula non? Pero que che pasa, filliña? Déxame en paz, non vou facer nada. Total, para qué? A onde vas? Como o dobre fío dunha espada, o eu ten un eu e un contra eu, en xogo ritmado e fecundante. Como a praia ardorosa do sol por, en ruta entre as aves e as nostalxias, anda e contraría sen resposta, mais en contra de si mesmo, anda. Paso a recoller os impresos da matrícula do curso que ven, que non nos entregase, se os temos por aí. Grazas. Moi ben. Moi ben. Grazas. E máis. Graciñas. Moi ben. Ben, ide collendo os exercicios que estaban para hoxe, que os imos corrixir. Veña. Que? Ao final imos decidir ao ano que ven. Quen sabe? O futuro é incerto. Ese verso só me lembro na clase, non? De Luisa Villalta. Era, agora é meu. Non todo está escrito, Daniel. Como a praia ardorosa do sol por entre
baixas, anda e contraría, sin resposta máis en contra de si mesmo.